O brote do coronavirus da Mariña reduciuse noutros 10 casos activos respecto ao día de onte. Os casos activos vencellados a este brote pasan dos 79 de onte aos 69 que hai hoxe, tras dous positivos e 12 altas. Na última xornada realizáronse 86 PCR asociadas a este brote con dúas positivas. Nas últimas horas, reduciuse noutros 10 o número de casos activos relacionados co brote da COVID-19 que afecta ao Distrito Sanitario da Mariña. Das 86 PCR realizadas nesta última xornada, dúas resultaron positivas. Maiores, nas últimas horas, outras 12 persoas positivas en COVID-19 foron dadas de alta tras curarse e superar a enfermidade, o que deixa o número de casos activos en 69, é dicir, 10 menos ca onte. Neste momento, a porcentaxe de PCR positivas é moi baixa respecto ao momento no que se adoptaron as medidas especiais para conter o brote no distrito da Mariña, cando aproximadamente o 20% das PCR realizadas eran positivas. Despois de evaluar por parte do Comité Clínico o que é a situación, se procedeu a tomar a seguinte decisión: manter as medidas de aforo, tamén de limitación de reunións en máis de 10 persoas non conviventes. Se decidiu ampliar o horario de peche de restaurantes e bares, que era das 12 da noite pasar a 1 da mañán, unha hora máis, e unha medida moi importante que é a eliminación da restricción de mobilidade no Concello de Burela. Por lo tanto, en este momento, toda Galicia ten liberdade de mobilidade, por suposto, o Concello de Burela pois fixo unha magnífica labor de moita responsabilidade por parte da Administración local, pero tamén por parte de seus veciños. Asimesmo, destacar que todos os novos positivos que se seguen a detectar nesta área están relacionados co brote, o que permite seguir a trazabilidade dos casos e continuar na estrategia de busca activa de contactos e realización de todas as probas necesarias de forma precoz para cortar así a transmisión e conter o brote. O primeiro caso de infección por COVID na Mariña detectouse o martes 23 de xuño. A partir desta confirmación inicial, fíxose un rastrexo e analizáronse todos os contactos das persoas que se foron vendo afectadas. Dende a detección do primeiro positivo, activouse de forma inmediata o protocolo de seguimento e realizáronse as probas PCR a todos os contactos estreitos das persoas que deron positivo, actuacións que se seguen a desenvolver nestos momentos, pois tanto a Consellería de Sanidade como o Servicio Galego de Saúde seguen a investigar e a rastrexar todos os novos contactos, así como a adoptar todas as medidas necesarias para o eficaz control do brote. Como saben, tras a comunicación oficial, a partir de las 8 da tarde de ayer, se realizaron 46 PCRs a pues no solo los jugadores, incluso aquellos que habían dicho que eran positivos, sino también a todos los contactos. De ese resultado salieron 6 positivos que, junto con los contactos, están en aislamiento desde ese mismo momento que se decidió hacer las muestras. Y así continuarán para tratar de controlar ese brote y que no afecte a ninguna más.